Para mellorar a vida dos enfermos e tamén dos seus familiares, o Concello de Boiro firmou hoxe un convenio ca Asociación Agadea e ca entidade CaixaBank, un novo servicio que fomenta a calidade de vida dos veciños e no que traballan terapias non farmacolóxicas. Pois este é un convenio onde aporta a CaixaBank 6.000 euros para poñer en funcionamento este novo servicio. Desde que entramos como goberno, a nosa prioridade é aumentar os servicios dos cidadáns de Boiro e este é un deles, sobre todo o tema de servicios sociais. Vamos a facer unha colaboración co Concello de Boiro, con Agadea, buscando sobre todo un servicio, unha necesidade que había aquí en Boiro para os familiares das persoas con Alzheimer. Ante unha enfermidade sen cura, aseguran, o máis importante está en traballar na prevención. Pois o Sermen realmente surdiu da Fundación La Caixa, que nos levamos moitos anos tendo axudas desta entidade. E este ano pois, tocábanos aquí a zona da Barbanza e bueno, pois aquí estamos en Boiro, donde hai que decir que nunha única reunión, despois de surdir a idea de la Caixa. E para dar a coñecer os seus servizos, a Asociación Agadea vai a realizar 2 xornadas de charlas que comezan mañá martes. Este ano é un placer para min compartir esas charlas, estas xornadas con Iria Veiga, que é a psiquiatra do Barbanza, que será a que abra mañán este primeiro ciclo. E temos entón, por tanto, pois unha cita mañán 17 no Centro Social, aquí no centro de Boiro. Trátase dun servicio temporal, pero a intención das entidades é conseguir establecelo na vila. Terá lugar os luns, mércores e venres de 3:30 a 6:30 da tarde. 9 horas semanais para traballar cos enfermos.